ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A perrencha de Willy. Uns cogomelos pequenos para Shelby, esterco para Ben e para Barry e pole de tulipán para nós. Na nosa merenda non falta nada. Cuidado, Maia, non o achegues tanto ou o pole acabará cheirando a esterco. Sí. Non, señor Lambón. Non comeces antes de que cheguen os convidados. Sabes que aquí escasea este pole de tulipán, hai moi pouquiño. Sí, está ben. Vamos traballar, Willy. Vou buscar algo co que decorar isto. Ai, se chego a saber que organizar unha merenda podía cansar tanto. Willy! Mira, un tobogán super enorme. Willy, estás ben? Onde estás? Non rías, non ten graza. E perdín todo o pole que traía. O teu xogo é moi gracioso. Déchesme unha grande idea. En serio? Despois de merendarmos, imos vir xogar no tobogán. Vai coller máis pole, axiña, e xa nos vemos na cova. Ai, neste tulipán non queda máis pole. Antes de servir os convidados hai que probalo. Que bo, que bo, que bo! Oh, a miña pirámide! Willy, que pasou? Comiches case todo o pole. Pero, que estás dicindo? Eu marchei canda ti. Veña, podesmo dicir. Estouche dicindo que eu non fun, non comín nada, deixeino todo aí. E iso dai que? Oh, Willy, podesme dicir a verdade. Estásme chamando mentireiro? Non é xusto. Deixei o pole aí. Só comín un pouco, eu non fun. Sí, fuches ti. Ai. Maia, Willy, que vos pasa? Di que o comín eu todo, e non é verdade. Moi ben. E os outros aínda non chegaron. Xa sei, por que non xogamos a algo entre mentres? Sei un xogo moi bo con esterco. Non, iso é para a merenda. Veña, esquezamos esta discusión. Vamos ao tobogán e despois collemos máis pole. Non quero xogar con alguén que me chama mentireiro. Tranquilos, coñezo a Willy. Cando nos vexa xogar non vai poder resistirse. Atende! Mira o campeón! Sí! Ei, Maia! Bicho lo que fixen! Vin, foi increíble. Ei, rapaces, mirade para min. Voume lanzar outra vez. Salto un, salto dous, salto! Mirade todos! Tres! Maia, non me extraña nada. Ai. Willy, deixa de mirar e ven xogar con nós.
Veña, Maia, ven saltar comigo. Deixa a Barry, non quere. Pero estámoslo pasando ben xuntos. Veña, deixa a Willy. Xa virá cando lle pase a perrencha. De todos os xeitos non me importa. Ai, non é divertido estar só. Ai, cháscalas! Hola, Willy. Ui, hoxe perdiche o sorriso. Iso é. Oh, que che pasa? Ai, Flip, Maia e eu discutimos. Non tirás a morriñar ti tamén, verdade? Non, é só que non me apetece xogar. Extrañas o Willy, é iso? Esquéceo, ten unha perrencha. Pero non quere dicir que non sexamos amigos. Ai, é porque non te amigas con el. Seguro que el tamén te extraña. Ti crees que sí? Tes razón. Willy, Willy! Maia! Estábamoslo pasando ben. E a merenda que? Non son nada divertidos. Como? Pediuche que fose xogar e ti negácheste. Pois agora toca a ti dar o primeiro paso. Se non o das, non ide resolver o problema. Se non hai máis pole para a merenda, por que non lle vas coller un pouco? Por que? Eu non fun que non comeu. Vale, non fuches ti, pero o caso é que os outros van merendar e ti non. Ai, ademais, aínda que quixese, non sei onde atopar máis pole de tulipán. Déixame pensar, creo que vin algúns tulipáns na beira da fraga entre un carballo grande e unha laxe. Ai, é verdade iso. Ai, Flip, grazas. Non empecé de la merenda sen mí. Willy! Willy, onde estás? Willy! Shelby, viches a Willy? Non, espero que non comezase a merenda. Non, podes ir onde os outros. Están ali ben e a Barry. Willy, veña, onde estás, Willy? Ai, aquí está. Oh, non. Xa colleu o pole alguén. Ai, aí está a fraga. Veña, o abellón emperrenchado non vai á festa. Willy! Willy! Vistes a Willy? Willy! Ai, ai, au! O pole! Sempre estivo aquí. Oh, non, dixenlle a Willy que era un mentirán. Willy! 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 Como? Pero aínda non volveu. Flip, sabes onde está? Willy contoume o que vos pasou e dixenlle onde podía atopar pole de tulipán. Oh, pole de tulipán. Ai, Flip, Willy non comeu o pole. Teño que atopalo e dicirlo. Sabe la laxe que hai ao carón dun carballo grande? Pois estáche ali. Grazas, Flip. E agora, a merenda con Maia. Willy! Willy! Ai! Willy, onde estás? Willy! Maia! Maia, axuda! Willy!
Willy! Chegou Willy! Resiste! Pole de tulipán! Maia, alégrome de que esteas aquí. Eu tamén, Willy. Sábelo pole da merenda? Atopeino. Metera o vento baixo unha folla. E volvemos ser amigos. Willy, imos ser amigos sempre. Uf, agora temos máis pole para a merenda, Maia. Sí, rápido, a merenda. Están agardando todos por nós. Vamos. Maia, Willy, que volvedes ser amigos. Ai, genial. Gústame máis que sexades amigos. Vale, agora que volvestes, que vos parece se xogamos todos xuntos? Está ben, pero antes imos comer todos. Sí!